Bueno, bo día de novo a todas e todos. Estamos agora aquí acompañados por Yolanda Higuero. Ela é mestra de Pedagogía Terapéutica e coordinadora da Biblioteca do seu centro dende hai xa 9 anos. Coordina tamén os programas do Club de Lectura dende o curso 2011 e Biblioteca Creativa dende o curso 2018. A Biblioteca do CEIPA Solanas é unha biblioteca LIA.3, froito dun excelente traballo de xestión e de dinamización e exemplo de boas prácticas e cunha longa traxectoria xa no programa Plan B, do que forman parte dende o ano 2009. Moitas grazas, Yolanda, e paso xa a palabra xa. Vale, gracias. Bueno, pois moitas gracias, vamos, o primeiro a asesoría, estou encantada de poder estar aquí. Nada, vos, como ben dixo Eva, son PT, son coordinadora de Bibliosolanas dende o ano 2009 cun parón aí no medio de 4 anos porque penso que o equipo, pois eso, somos un equipo e hai que rotar sempre os roles, ben? Entón, pois sempre hai ideas novas, inda que ti permanezas no equipo, sempre hai bo que haxa outra persoa que tire para diante, vale? Entón, nada, vos vou contar un pouco, vou aterrizar todo o que nos contou Cristina Novoa. É moi nervioso ir detrás de Cristina Novoa, xa vos digo, como madre mía. Entón, bueno, vou intentar que todo o que nos contou Cristina Novoa o vexades na realidade do meu centro, vale? Por suposto, estou con ela 100% en que non se poden facer comparacións. Vades ver que Solanas ten un enclave único, é zona costeira, estamos pegadiños ao mar, solo nos separa un caminiño de terra tal cual, o noso cole pegado ao mar, entón, lóxicamente, cousas que vos van funcionar a vos, a nós non e o contrario, vale? Sí que é certo que hai moitas cousas que espero que aproveitedes, eu tamén estive dese lado moitas veces, e sempre decía, jo, que boa idea dese cole, sempre aproveitamos, vamos, o que fan outros é a mellor exposición para que nos dé, no? Folgos e ánimos para seguir adiante. Tamén vos quero decir que todo o que vexades, vale, vos vou ensinar proxectos que fixemos, non só un, sino un pouco mesturando un pouco proxectos, como anexos que van a eles, e todo o que vexades, por suposto, é compartido, non tedes máis que na última diapositiva sí que hai un mail, enlace de Instagram, de Facebook, todo o que vexades, sin ningún problema. O traballo está feito, entón o bo que é compartilo. Vale? Me escribides, si, de verdad, que vos lo digo de corazón, non é un quedar de comparto e logo non o mando, vos mando o que queirades. E avanzar, non? Que non gastedes tempo en eso, que xa está todo elaborado, e se vos cadra calquera cousa, pedídeme, vale? Sin ningún problema. Entón, nada, e logo, as carpetas, Loli, Eva? Loli? Vale. Loli ten unhas carpetas por aí de cousas que trouxen como para ver en papel, vale? De cartelería que facemos, de os pasaportes lectores que fixemos en todos estes anos, pois un pouco materiais, para que vexades, vale? Para que non só sexa na foto, na presentación, que podades ver, vale? E aí vades tornando. Bueno, pois nada, como ben dixo Eva, somos Centro Plan B desde o ano 2009, vale? Comezou todo, claro que sí, porque inda que xa traballábamos en moitas cousas como se fóramos un centro Plan B, sí que foi un impulso que tamén é importante, o impulso económico, para nós tamén pois somos un cole pequeno, entón pois moitas veces non se pode invertir todo o que quixéramos, non? Entón, para nós abrirnos un mundo por diante, e sí que aí vedes no noso blog como foi unha super festa, estamos no Plan B, e foi eso, ano 2009. Previo a estar no Plan B, bueno, vos vou contar os nosos proxectos por enriba, como fixemos ao largo dos anos, ata o momento actual, todo o que vai enlazado cun proxecto que sae da biblioteca, que vertebra a vida do centro, vale? En Solanas pasa eso, o PDI vertebra toda a vida do centro, é certo tamén que non hai que celebrar todo, pero sí que sempre ten un motivo e un sae da biblioteca. Entón, a partir dos nosos proxectos, empezamos a construir todo o ano, pero antes de ser Plan B xa estábamos neste proxecto que era do Ministerio, un proxecto ARCE, onde tamén nacía xa da biblioteca, vale? Tivemos dous ao longo do tempo, tivemos o primeiro ano
duraba, non estaba contado por curso, vale? Era 2008-2010, non era por curso desde xaneiro a xaneiro. Entón, fixemos un Madrid-Zamora, que era do río Mar, ler e desfrutar, e anos despois nos embarcamos noutro que era León-Murcia, que foi o de 1, 2, 3, mi música te enseñaré. Entón, bueno, xa estábamos traballando como se fóramos un centro Plan B, porque todo ese proxecto xa estaba feito como se fóramos. Nada, aí había un montón de actividades que tanto propoñían un cole desde Madrid, desde Zamora, como a nós, vale? Está no blog, se queredes consultala. Vale, no ano 2011, pois, fixemos o ano de a fábrica de emocións. Nada, era un momento en que todavía non se apostaba tanto por esa parte das emocións digamos, no currículo, de forma tan como ahora. Acaba de ser o Congreso de Benestar Emocional. Pois sí, ahora vemos que hai unha partida potente en elo, non? Pero naquel momento, pois, dixemos, pois, por que non, xa que igual nas mates non se traballan ni na lingua, por que non facelo desde a Biblio? Entón, fixemos fábrica de emocións. Como vedes, non sei se ten luz, como non é meu, aquí podo? Bueno, nada, aquí vedes que toda esta parede da biblioteca, o primeiro que se fai é amosar o PDI de que vai a ir, vale? Para que todo o centro saiba de que é o PDI dese ano. Temos diversas maneiras de chegar a él, dende un enquisa, tanto familias como alumnado, para ver cales son os intereses, vale? Logo dunha necesidade, porque como vades ver máis adiante, un ano fixemos cómic, porque vimos que a banda deseñada non estaba nada como desenrolada no centro e a nosa sección era moi pequeniña, como non tiña moita saída, dixemos, os rapaces teñen que ver todo isto. Tamén nace de algún tipo de realidade, evento, non sei como chamalo, nunca fixemos Xogos Olímpicos, por exemplo, pero sí que hai coles que, se celebran Xogos Olímpicos ese ano, pois sí que fan o PDI deso, vale? Pero, bueno, máis ou menos do que xurde da vida do centro, vale? E o vades a comprobar por outras cosas que vos vou ensenar. Entón, a entrada de centro tamén sempre está como decorada co ese calendario de emocións que se foi enchendo ano a ano, vale? O entroido, por suposto, sempre vai relacionado coa Biblio, as exposicións temáticas ao longo do tempo, vale? Puxen esa de medo, pero, bueno, a medida que vai surdindo. Logo chegou un ano, pois que vimos que, para nós, que eu son EGB, os contos era como, bueno, a ver, que non sabe un conto? En infantil, sí, non hai ningún problema, en infantil saben os contos. Está como moi traballado, pero logo había nenos en primaria que os contos era, no, eso é de pequenos. Non. Entón, fixemos un proxecto de contos. Vale? Tedes nas carpetas o álbum de cromos e todo o que fixemos, porque todo vai unido no sentido de, temos un pasaporte lector? Pois, por suposto, teñen que velo físicamente, vale? Non somos un centro de facemos un pasaporte lector onde hai que registrar o que leo, non. Hai que motivar, non ser un mero rexistro de lecturas, vale? Non nos gusta. Algún ano xo que fixemos, porque, bueno, as necesidades é como tal, pero se podemos evitar, vale? Logo vos enseño deste ano. Por exemplo, fixemos un álbum de cromos. Entón, como se conseguían os cromos? Pois facendo un pequeno traballo do conto, vale? Fomos, nada, logo por detrás se podía escribir os títulos, pero fomos, nada, enchendo con traballos, que agora vos vou a amosar. Aí, esa mesa de contos clásicos foi enchendo, desde que traballamos Aladino e había que traer un obxecto maravilloso da túa casa, co cual tiñas que saber un pouco de que iba o conto, fixemos barquiños de papel, iniciamos unha creativa que non a chamábamos así, pero estábamos en ela, porque facíamos barquiños de papel, este traballo o flautista de Hamelin era con pestañas que despegabas hacia arriba, entón, bueno, o que vos digo, compartimos, vale? Todo o que queirades. Este proxecto tamén foi moi bonito, logo en Entroido tamén foi moi fácil, levar os nenos polo camiño, estaban super motivados. O tema é moi importante, e a motivación que saia do cole, vale? Porque eu sei, se eu impoño como equipo ou como coordinadora
un tema, eso non vai funcionar. Xa vos digo, nin por os vosos compañeiros, nin por toda a comunidade, vale? Ten que ser como un acordo de todos e que tiremos hacia adiante. Sempre hai unha presentación do proxecto. Entón, por exemplo, neste curso fixemos nenos e nenas do mundo, vale? Ahora vemos que revertiu en cousas como recibir nenos ucranianos, nenos de outros países, tiñamos algún neno de África, entón, bueno, traballamos, vos vou a decir os países para que vexades. Non son eu, non? Vale. Vale, mirade, a presentación faise no salón de actos, cada curso tiña un país para traballar do mundo, fixemos un e-movie para presentalo, na entrada do centro había un mapa onde cada clase situou o seu país e recibiron este tipo de sobres con toda a información dentro de que iban ter que investigar, desde a súa casa, o vestido, de como iban ao cole nese país, que libros leían, que temáticas, vale? Entón había desde Perú, Xapón, Groenlandia, Rusia, México, vale? O sea que foi tal. Ese ano aproveitamos para a nosa colección de libros do mundo, que era moi pequeniña, era moi de dotacións, bueno, agasallos, máis ben, de xente que viaxaba a Rusia e nos traía un conto. Familias incluso, vale? Pero claro, era moi pequena. Aí sí que a xente se animou e cada neno que iba de viaxe ao estranxeiro nos traía, vale? E sí que temos unha pequena colección porque foi como abrir a guarda ao mundo. Estamos na puntiña de todo de Galicia, está aí o mar na súa inmensidade e sempre é que hai máis ao lado. Pois este nos valeu para abrir outros horizontes. Máis proxectos. Vale, chegou o ano de Roald Dahl, o que vos decía, pois como non traballar Roald Dahl desde unha perspectiva ben traballado, non? Que sí que lían libros de Roald Dahl, sí, pero igual non sabían cosas da súa vida, das súas mellores amistades. Entón fixemos un pouco, pois, tanto a vida del, persoal, vale, como dos seus libros, porque estaban acostumados, pois, a ler o típico Matilda, Charlie a fábrica de chocolate, e había moitos máis libros que non saían e sí que estaban na biblioteca, vale? Entón, ano de Roald Dahl, vale? Intentamos que no proxecto, pois, vedes aí, aquel ano a coordinadora era Elena, e sí que hubo, por exemplo, un concurso de caricaturas. Outras veces hai concurso de postais de Nadal. Outro ano se nos ocurre de mensaxes de amor de WhatsApp. Entón, facemos teléfonos, os poñemos todos pola entrada do cole e hai que escribir mensaxes de amor, ou en post-it. Entón, intentamos que o tema vertebre o demais. Por suposto, o de a creatividade está, e fomentar a escritura é o lema deste ano, vale? Non o facemos de veña un concurso de escribir, non. Vale, intentamos darlle a forma co tema do cole. Senón, é que na noso pensamento non existe é unha actividade por libre. Non pode ser por libre, porque vai todo como unido. A ninguén do cole en Solana, sinta que chega xente nova, interinos e nos renovamos, digamos, non? Sí que a primeira entenden que a biblioteca vertebra. Vale, e que sí, que facemos encantados da vida de traballar cosas e diga, e che parece que encaixe por aquí? Bueno, estupendo, o sea, xa non hai que decir, podes forrar a porta como o tema o PDI, é que o fan, sin ningún problema, vades a ver logo portas forradas. Vale, a apertura da biblioteca tamén sempre é como un gran acontecemento, vale? Facemos préstamo de verán e cando ese préstamo de verán volve para o centro, unha vez que está colocado, hai apertura da biblioteca. Sempre é con un agasallo, inda que sexa un marcapáxinas, eles encantase, vale? O sea, calquera cousiña pequena lles encanta. Tamén, pois, como con unha primeira visita de como está todo organizado, aunque logo vades a ver os voluntarios que facemos como unha visita guiada en vídeo. Ben, por suposto, hai vedes. O ano de Roald Dahl, pois todos os mestres fomos disfrazados de Willy Wonka, vale? Entón, ninguén pon en dúbida de, pero teño que ir. Non, é que quedamos unha tarde e nos facemos todos os disfraces, vale? O sea, que un compra todos os paus,
que non hai ninguna dúbida de que o tema vai a ir por aí, nin de que todos vamos a colaborar, vale? Non somos todos definitivos, por suposto que non, pero que é unha maneira de estar e de conectar que en canto chegan, saben xa, vale? Porque eso se nota. Ben, outro dos temas, o que vos decía antes, o cómic. Vimos que non era moi coñecido. Tamén nos preguntan moita xente de, pero eso fan os de infantil? Por suposto. Todas as actividades que hai no centro están pensadas para diversas edades. Se os de infantil non poden escribir o que sexa, porque é infantil, non teñen por qué, ou pasamos un debuxo, ou pasamos unha foto, o que sexa, pero sempre. E vos quixen poñer a portada de ese traballo final de proxecto de cómic que é de infantil, non é de primaria. Vale? É de infantil, entón, dentro había proxecto de cómic de como son os bocadillos que poden haber, como poden ser os dibuxos, entón, e con eles mismos. Esta profe, non sei se estaba en 4 anos, moi ben, sin ningún problema. O que vos decía das portas, esta era antes a porta da biblioteca, pois ese ano estivo decorada de cómic. Facemos patios inclusivos e temos bibliopatio. Vale, pois en bibliopatio, o carro que hai de bibliopatio ainda sigue forrado de cómic, porque eso quedou aí como identificación, vale? Sacamos ese carro, xa saben o que hai. Vale, vos deixo ver unha apertura, un vídeo de apertura, vale? Vale, a biblioteca está aberta sempre nos recreos, vale? Hai quendas do equipo de biblioteca, poden vir nos recreos, tanto poden vir a empréstito de evolucións como a quedarse a ler, a xogar, a construir, a compartir, vale? Temos dos edificios separados, entón, en primaria e infantil non están xuntos, nos separa unha guardería municipal. Que pasaba? No principio de todo era como non, os de infantil xa fan o préstamo ali, non, os de infantil xa xogan ali, non. A biblioteca era unha. Entón, inda que ali pasamos moitos momentos de moitas chuvias temporais e demais, que é complicado, e se vedes a ubicación do cole é complicado, hai que vir á biblioteca. Lles encanta vir á biblioteca. E ora, cando vexades a nova biblioteca, é como xa o nova máis. Pero aí, nese momento, e desde que somos Plan B, empezou a ocurrir así, que non se levaba o ordenador do Meiga a prestar ali. Non, eles tiñan que vir á biblioteca, porque era o lugar onde tiña que ser, vale?
Por suposto, hai momentos en que ante unha treboada pois, non vai ser. Se cambia o día xa está, o levas ti o ordenador. Pero que non fora a norma xeral, vale? De que infantil xa ali, non. Veñen o edificio de primaria que é onde, pois eso, está a biblioteca. Non hai biblioteca de infantil e de primaria, non. Como vedes, en moitas das diapositivas vos puxen traballos de infantil, porque moita xente sí que me pregunta, e sería para mí máis fácil, e penso na mente de todos máis fácil, trasladar calquer proxecto á primaria, non? É moito máis evidente como facer un pasaporte lector ou como facer un traballo final, vale. Pero quero que vexades que en infantil tamén se pode, vale? E moitas veces a mí me faltaba o kit de e iso poderán facer os de infantil? Nos buscamos que sí, vale? Da maneira que sexa. Sei que igual tamén hai de secundaria, pero bueno, creo que é máis fácil a vida en canto a destrezas, non? Que en infantil. Vale, ese ano pensamos en mulleres creadoras porque ao longo do tempo pois non nos paráramos a ver, pois sí, celebramos Día da Ciencia, mulleres científicas, pero como mulleres creadoras pois non nos paráramos nese tema. E a verdade é que foi un proxecto super bonito. Tedes por aí o pasaporte lector que funcionou moi ben. Foi un ano de que sí registramos lecturas con un debuxiño e nada, vistes no vídeo que hai como un folleto, non? Onde explicamos un pouco o funcionamento. E logo tamén vistes no vídeo a entrada do centro tamén decorada co proxecto, vale? Que todo o mundo vexa pois, en que estamos nese curso. Vale, pois pasamos aí o ano da pandemia. Me saltei aquí un ano, porque a verdade é que non nos saiu especialmente como moi ben todo o que queríamos, non? Foi un tema escollido en Quisa. Vimos que o alumnado necesitaba como sair de todo o que estábamos pasando e pensar noutras cousas. E o tema máis motivante que se nos ocurriu e que eles votaron foi Harry Potter. Entón, claro, é un tema moi mallado, non? No sentido de, quen non coñece a Harry Potter, quen non coñece o que lle pasa. Sí, é verdade. Non todo o mundo lera libros, e sí que todo o mundo verá películas, vale. Pero nós o que queríamos era extrapolar todo o relativo a Harry Potter para traballalo nas distintas cousas que facemos. Pois, por exemplo, Día da Paz. Pois fixemos ese búho, Hedwig, con todos os desechos de paz que tiñamos, vale? En vez de colocalos nunha pomba, como outros anos, pois por que non no búho de Harry Potter? Chegou febreiro, pois fixemos pócimas de amor. Entón, nada, había unha caixa para que cada un, nun formato de pócima, metera a súa pócima de amor nesa caixiña que ves aí de corazóns, e cando acabou esa semana de amor foron pasando e cada un collía unha que lle tocara ao azar. Foi unha maneira de fomentar escritura, hoy iba a ler outros cursos máis maiores, non podía haber faltas de ortografía, como outra maneira de escribir, pero como con gusto, non? De decir, estou non facendo para alguén. Entón, aí tamén funciona moi ben os mensaxes de amor, pero ese ano de pócimas de amor estuvo moi simpático, porque na pócima, aparte de facer feitizos, pois engadían, pois, un ollo de, pero porque eso daba enamoramento, bueno, foi moi gracioso. Máis cousas que fixemos ese ano, os deixo ver Mes da Ciencia na Biblio, porque foron todo experimentos pois máxicos.
Vale, en infantil estábamos todos de apoio, non? De axuda. Mais adiante vos vou falar do voluntariado, vale? Porque na parte de primaria, o alumnado de sexto de primaria é axudante de biblioteca. Entón, aí, o que me vedes facer a min, vale? O fixo todo alumnado voluntariado, vale? Sacamos as fichas, as plastificamos, e logo, pois, eles eran os que facían os outros cursos, vale? Quería que vedades con pequenos polo que vos digo. Poesía árbore, vale, esta celebración non pode faltar no noso cole, porque se xuntan dous equipos moi importantes en Solanas, tanto a biblioteca como o equipo de medio ambiente. Entón, como o día 21 de marzo é o día da poesía e o día da árbore, sempre facemos unha actividade conxunta, sempre. O curso pasado fixemos un bosque de criaturas, vale? Polo de Harry Potter. Este ano nos unimos en facer haikus e ir por toda a beira hasta a praia que nos queda máis cercana poñendo os haikus feitos por afillado e padriño, vale? Padriño escribía, afillado debuxa. Entón, bueno, é unha actividade que sempre facemos en colaboración porque, a ver, a poesía é certo que, polo menos en Solanas, custa máis chegar a eles, pero que gracias a esas pequenas saídas e esa colaboración con equipo de medio ambiente, funciona. Por que digo colaboración? Porque biblioteca sempre está en todo. Entón, temos con medio ambiente? Sí. Temos coas TICs? Sí. Por suposto, con diferentes equipos docentes, tanto infantil, primeiro, segundo ciclo, terceiro, cuarto, quinto e sexto. Temos con ACE, que... Vale, extraescolares, que non me salía. Con extraescolares, por suposto, tamén, vale? Dinamización lingüística, como non, vale? Todos os proxectos que dinamización lingüística vai unido á biblioteca. Máis cosas, que senón non me dá tempo, vale? Outro que non pode faltar, desde fai uns cursos, celebramos a Feira do Libro, vale? Este ano será a sexta edición, solo paramos o ano do COVID, vale? Os post-COVID que fixemos, pois intercambialos nas propias aulas. Como non se podía compartir nada cos demais, pois nas propias aulas cambiábamos libros. En que consiste? En nada, en traer doacións da casa, libros que xa estou farto de ver, ou que xa non me gustan, ou son maior e ora non quero tan de pequenos, inda que había unha condición, que eu non podía ser de quinto e traer un para infantil, vale? Porque moitas veces ese que non me importa. Non, porque senón todos facíamos o esforzo, incluídos profes e familias, vale? Igual que hai stand para cambiar libros de todos do alumnado, pois tamén está o stand para adultos, vale? Profes e familias. Lles encanta, de feito, o ano, a pandemia foi 19-20, o 20-21, todo o mundo ia á feira, e claro, foi un pouco minifeira, porque claro, nas clases non é o mesmo que poder pasar polos stands e cambiar libros. Nos metemos na aliada de se eu traigo un libro roto, estragado, non pode ser. Pero claro, hai libros que son están en perfecto estado, non podes levar logo un para casa, vale? Non queremos tampouco ese tipo de conflitos. Entón, sí que hai un código de color en función de como traigo o libro. Se o libro está moi ben, teño un color, ese é, un pouco con moito uso e que, eu que sei, non que lle falten follas ni nada, senón, que se ve moi usado, ten outro código de color. É un super traballo, clasificación, ordeación e todo, pero merece a pena en canto a verlles a eles, a maneira de chega a feira do libro. Xa me están preguntando, o sea que, a volta. Vale, club de lectura. A ver, é certo que en Solanas somos Plan B, eu sou coordinadora, temos club de lectura, temos bibliocreativa, radio na biblio, ahora lectura de familias, por suposto que eu non coordino todo eso, non. Eu sou coordinadora Plan B, vale? Perdón, a que en vez de aquí a primeira profe de Blanco é a coordinadora do club de lectura, logo hai unha coordinadora de creativa e unha de radio, vale? No equipo somos 6, por suposto que non podería con todo, e se non é equipo non vai funcionar. Desde fai moito tempo, desde 2011, temos club de lectura. Vale? Perdón.
A ver, o de adultos, esa profe, bueno, hai máis profes que xustamente nesa foto non estaban, pero hai nais que se incorporan novas ao centro e son do club de lectura e logo hai nais que non o queren deixar, inda que non estén os fillos no cole, e como, pero non podo seguir, claro que sí. Vale? Este tamén é un momento complicado porque a pesar de que vedes que estamos ao aire libre, había que levar mascarilla, entón moita xente era un pouco reticente a ver ese tipo de reunións. E logo hai club de lectura en sexto, vale? Hai outras clases que tamén fan lecturas colectivas, pero como club o temos en sexto. Como vedes son 20, non é nada obligatorio, é quen quere. De feito, facemos algunha hora de ler de club de lectura, pero vimos polas tardes a reunirnos. Como son moitos, pois eu llevote unha mano a profe de club de lectura e dividimos o grupo en dous, porque senón non era factible traballar así. Vale? Nada, esa foi a primeira, como a primeira xuntanza de quen quería ser. Nada, encantados coa súa libreta para registrar. Vale, pasaportes lectores. Vale. Sempre están inspirados no PDI, tedes aí unha carpeta de pasaportes. Como digo, é moi importante agradecer a compañeiros de outros coles onde tives unha idea, te xurde, por exemplo, na cartelería, pois as nosas compañeiras e amigas do Suárez Marquier, cando fomos de visita nos ensinaron que funcionaban moi ben os carteles no baño. O baño vai todo o mundo. E nunca se nos ocurrira por un cartel de apúntate ben, vamos facer isto. Nunca se nos ocurrira. E gracias a elas vimos como, pois é certo, ti vas ao baño e te paras. Pois desde aí hai moita cartelería nunha carpeta por aí, sempre facemos, sou un pouco friki aí do Canva e facemos cartéis, vale? Logo hai pasaportes lectores que tamén agradezo a Ceipa Sangriña, hai de Lucía Otero algún por aí inspirado en algún que fixo ela e Soranas, pois agradece esa colaboración. Nada, é un pouco, pois, tamén mestres de outros coles, eu vin noutro cole, por eso vos digo que é todo compartido, vale? Que se vos funciona, genial. Este é o deste ano. Por qué? Porque estamos traballando os ODS e como un pasaporte lectora conseguir unha serie de selos, vale? A través de un rexistro e non de lecturas como tal, sino que en cada páxina do pasaporte hai que facer unha cousa diferente. Creo que está nunha das carpetas, o formato foi así este ano, vale? Entón, nada, na primeira folla hai como... Bueno, este é o de infantil. Infantil, por cada lectura, consigue un sello para voar, vale? Como fan moitas, porque veñen á biblioteca, pois, veñen unha vez a semana en préstito, pero, bueno, os profes de infantil veñen moito, porque hai tantos espazos para facer diferentes cousas que veñen un montón. O de primaria está por aí nas carpetas que vos din. En cada folla hai que facer unha actividade diferente, vale? Que non sexa un mero rexistro. Por exemplo, bueno, o primeiro, as instruccións, vale? De como funciona este pasaporte, un billete de avión para voar, e logo, pois, por exemplo, billete dun libro, un que che gustara moito, vale? Imos cambiarlle o título, imos facerlle unha carta ao autor, ou autora do libro, vale? Escolle 3 personaxes e describe un pouco por que che gustaron, cambiarías o final, que poñerías ti, conexións do libro, isto lles empezou a costar, pero agora xa entenden como vai e lles están saindo, tiña que haber traído algún xa acabado. Porque tes que conectar o libro, o que queiras, do itinerario lector, con unha película, serie, con un videoxogo, a que te recordou? Vale? E ao principio era como, no, o leí está. No, pensa un pouco, e de aí sí que van xurdindo un montón de cousas, vale? Esta páxina, vamos, logo será digna de publicar en canto a todas seguidas, porque lles están saindo cosas moi chulas, vale? Entón, bueno, nada, ao final de curso se entrega o pasaporte lector, sempre hai un agasallo, que, bueno, o cole, nese orzamento que decía Cristina, teño que reconocer que ao principio de todo eu tamén era unha das que me queixaba de se ahora son blampes xa non vou ter do outro. Sí, segues tendo. Moi ben, cada vez máis, é unha inversión, o sea, a todo, a todas as actividades que facemos, sí que hai que destinar, por suposto que sí. E nos lo mandan, o sea que... Vale, voluntariado de lectura. Aí quería chegar en canto a, bueno, sin eles eu non sei que faría,
porque logo vades saber que ahora como somos centro LIA.3 e a pesar de que non é necesario tirar tabiques, claro que non, pero nos necesitamos porque estábamos moi pequeniños. Entón, sí que foi unha mega inversión en canto a mover libros, reetiquetar, porque inda por riba tamén somos coja, entón foi como todo a vez, entón cambiamos de meiga a coja e iso é un gran traballo tamén, que é moi gratificante o longo, vale? Porque é super rápido e super fácil, e sin eles eu non podería. O sea, xa non só fan sellar libros, etiquetar, colocar, que sería como o máis habitual, non? Sino que son padriños dos pequenos. Vos vou enseñar cando empezamos xusto despois da pandemia, que había que ensinar un pouco como cambiou a nosa biblioteca coa situación que estábamos tendo. Si, se oye un poquinho baixo, non sei. Tamén hai que entrar por unha porta e salir pola outra. Aí hai que entrar. Isto é a salida. Vale salir por querer. Cando nos trate de abrir libros que queredes levar, seguimos as pegatinas do chan ata o ordenador, onde registramos os libros que queremos levar. En Bibliosolana temos varias seccións. Se eres de infantil, azul claro. Se eres de primeiro e segundo, azul oscuro. Se eres de terceiro ou cuarto, vermello. E se eres de quinto ou sexto como a mí, verde. Temos sección de libros que nos dan a nosa forma. Tamén a sección de bonos, as películas e a de fondo documental como as imagens de las vías cocinas e etc. Tamén temos ese carro de novedades, que tamén se reparte por colores. Sen color, azules, vermellos e verdes. E tamén as últimas novedades que se chegaron están no expositor. Como por exemplo este. E por suposto tamén temos os diarios de colores, que son un mundo de libros que se conoce todos los principios de curso para cada profesor. Por ejemplo, este que es este de primaria. Estas son las necesidades para cuatro textos tenemos libros electrónicos. Tengo una serie de libros en los que se puede leer. Somos el equipo de la biblioteca de los dispositivos a catalogar os itinerarios, as actividades e os libros de calquera outra. Aquí son as calles onde nos collemos, por ejemplo, o vamos a colocar. Temos este apartado de biblioteca creativa. Neste apartado temos a impresora 3D que quedou a la por el confinamiento que ahora se está haciendo ahora mismo salir. Además, en la emisora tenemos una zona de robótica donde hay tres tipos de robots, o Vivot, o el Tornabot e un lugar. E hai carreiros, mercados e outros feitos por robots, como e como outra. Además, también pueden entrar no recreo. No recreo, por clientes,
podemos vir a biblioteca. Neste curso poñeremos a funcionar as cochillas da feira. Non podíamos poñer a funcionar xa que, cando mellore a situación sanitaria, xa poderemos leválas a casa. Aquí vamos a poner os módulos deste ano. Lendas e misterios de Galicia. Pois nada, intentamos non todos os anos facer un vídeo, porque o funcionamento da nosa biblioteca, esa que vedes aí, era tal cual, con algunha novidade, que por eso fixemos ese vídeo. Non había caixas de devolucións por cursos, non había que os libros tiñan que pasar unha cuarentena, non había dúas portas, só entrabas por unha e xa está. Entón, sí que hubo tantos cambios que é imposible ir grupo a grupo. Entón, os axudantes fixeron este vídeo, estamos en elaboración do vídeo da Biblioteca Nova ahora. Para eles, pois, é un traballo moi gratificante, porque lles encanta sair, verse e que todo o mundo ve, e logo pois, nos facilita moito o traballo, non estar por todas as aulas dicindo que hai que facer, non, eles son os mellores para explicalo. Vale, madriñas e padriños, bueno, tamén lles encanta. Non houbo tamén COVID que nos parara, porque si non podíamos estar xuntos, que non podía pasar, o fixemos virtual, e logo tamén o fixemos en modo papel de padriño unha tarxeta, lle enviaba con esa tarxeta o libro, o afillado infantil, lle levábamos, e o afillado recibía a tarxeta e por detrás lle daba un agradecemento cun debuxiño despois de que lera o libro. Entón, tampouco nos parou. En calquera espacio, por suposto. Como vedes, a liña de mar non vos engaño, xusto pegadiños, e entón tanto nos dá estar no exterior, sin fai moito vento, tal, como ahora vas a ver o domo, parte de infantil, onde sera. Vale. Logo, lecturas fora do cole. Temos xusto pegados a nós a escola municipal. Ahora tamén hai unha galiña azul no medio da vila, pero esta está pegadiña nos, entón é nos moi fácil buscar contos, faciliños e todo, e ir ali a representalos, porque hai que cruzar unha porta. Entón, imos moitas veces, porque a verdade é outro dos traballos gratificantes para eles, preparar todo eso en horas de ler, por las tardes veñen, facemos os traxes, como vai ser, outras veces o facemos en teatro de sombras, negro. Vale? E logo temos a residencia de maiores, que desde antes da pandemia non voltamos, vale? Un entorno onde non é fácil ir agora, pero sí que tamén lles encantaba. Había rapaces que si tiñan ingresados ali bisavós ou avós, e logo os que non tanto daba, porque era como pues, ese amor de avós, non? Eles tamén sempre teñen con nós unha relación polo día do Alzheimer, tamén fai anos que foi, pois algún ano celebramos e agora deixamos. Fixemos unha cámara de recordos e traballamos con eles eso, pero o que decía Cristina, non hai que facer sempre o mesmo. Foi aquela situación e aquela circunstancia en cando nos deixen volver, aí iremos. Lecturas no cole. Ahora ides ver o domo, que tamén é outro espacio para vos conto como. Leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, just why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Stop.
supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Supersonic man out of you. Stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop me now. I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Esa foi a estrea dese espazo. Vale? Non só temos lecturas na Biblia, como vedes aí o voluntariado dentro da Biblia, sino que queríamos facer unha actividade especial para estrenar o Domo Xeodésico. Fomos Premio Voz Natura á provincia de Pontevedra e pois, con eses cartos máis un pouquiño do cole, pois decidimos no patio sensorial instalar esa cúpula e, por suposto, con que se estreou con actividade da biblioteca. Vale? Encargamos bancadas porque xa habíamos o espacio de ler, esos caixóns teñen libros, e o equipo de orientación, aí vedes orientadora, eu como PT a L, a PT a L somos nais no cole, e fixemos pois un pouco celebración do Día del Libro, vale? Con eso que vos quero decir, que moita xente asocia os libros que non salgan da Biblia. Ler non, fora da Biblia non. Hai miles de espacios e de situacións. Tamén aprendemos das nosas compañeras da mata que temos que confiar, vale? Que os libros non os rouban, non, porque estábamos sempre como se desaparecen. Ojalá desaparecera, pero non. Entón, non pasa nada por ter nun pasillo un pequeno expositor onde ti podes coller. Eles mesmos te veñan a decir, me lo pones en el carné? Non hai problema, vale? E sí que igual hai libros aí non desaparecen, non pasa nada. Como máis alá, vale? Familia, sempre as temos moi presentes, vale? No mes da ciencia na Biblia, por exemplo, o ano pasado, esta mamá, na Universidade de Vigo, traballa científica, quiso vir, é unha situación complicada para vir alguén externo, pero ela quiso vir. Logo, noutros momentos, como vedes, sin COVID ni nada, sempre hai unha festa final onde compartimos, ese foi o ano de Roald Dahl, onde as familias trouxeron postres, aquilo foi como a fábrica, vamos. Había un fotocall, non sei, había talleres para facer cousas, marcapáxinas, coas familias, por suposto. Esperamos este ano xa voltar a eso, porque a festa final sí que a botan de menos. Vale? Este ano que fixemos, pois en vez de propoñer ás familias que quen quixera viñera co seu fillo, pero de axudante, a facer experimento en novembro, vale? Entón, podedes ver no blog da biblioteca como as familias se apuntaron, entón o neno facía experimento e o papá ou a mamá axudaba. Bueno, tío, tía, madriña, avós, viñeron de todo. Non tantos como pensábamos, porque dixemos, bueno, isto aprendemos de todo, o ano que ven, se repetimos en cuanto a que veñan a facer algo, xa sabemos como organizar, que hai alguna cosa que non saiu como queríamos, pero é todo cuestión de probar. Se non os invitáramos, non sabíamos como tiña que ser. Nada, moi presente sempre coa biblioteca. De feito, ahora no traslado, vale? O traslado de onde estábamos provisionalmente a onde estamos agora, axudou ao alumnado, sobre todo de quinto e sexto, vai saber, pero as familias van vir ahora xusto despois de Semana Santa a axudar co orde alfabético, vale? Porque hai moito que colocar e están deseando entrar, ver, vale? Máis cousas. Creativa, vale. Cando empezamos en creativa, bueno, o da impresora 3D foi como nos costou, non? Pero aí entramos en facer o noso chaveiro. Estamos facendo, este ano empezou un programa da Consellería que o acompaña. Pois recibimos un PT extra, encantados da vida,
O rapaz era como, bo equipo que me digades, ven o que queiras, me vou á biblioteca, estupendísimo, porque foi unha proposta del de facer os separadores de letras dos autores da biblioteca coa impresora 3D. Non sei canto nos vai levar, pero os de cuarto fixeron nada esta semana o diseño de como, porque nos víamos como un paliño en medio, como se ve a letra dun lado, do outro lado, pois uns rapaces de cuarto resolveron, hai que poñer a letra de frente. Ben, vale, e os profes estábamos matados a cabeza de se ve de outro lado, fixeron o diseño, nos va a levar moitísimo, pero vamos, eu creo que vai ser un traballo de todos, co cual vamos facer coa impresora 3D esas separacións. Xa antes facíamos pois búsquedas de QR, vale, en diferentes semanas STEM, diferentes momentos, e nada, coa creativa pois nos deu pé, por suposto, a impresión 3D, os escornabots. O ano que chegaron os escornabots fixemos as escornaocas, e vamos, o sea, siguen funcionando, e siguen gustando. Collimos xogos de mercado como pode ser o Party, e adaptamos os escornabots á maneira de xogar, coas tarxetas e todo, e a verdad, sigue saindo. Lego, por suposto. Nesta fin de semana, ainda o equipo directivo nos marchamos a Narón, a nave de Lego, porque había que ver que había cousas novas, e aí xa temos escollido que, porque vemos que se nos queda pequeno, se nos fai corto. Este ano celebramos o Día da Lingua Materna, que, por exemplo, ano pasado non, e este ano celebramos o Día da Lingua Materna, e por parellas fixeron con Lego a palabra que querían da lingua materna que máis lle chegara, como a máis preciada para eles, e saíron cosas moi chulas. Podes ver no Instagram e no blog da biblioteca todo o que saíron, non podía todo. Vale, Radio na Biblio. Empezamos o ano pasado. É certo que ninguén tiñamos idea de Biblio, pero ve unha profe, que xa marchou, estuvo un ano con nós, ve unha profe tan a por todas en Radio na Biblio, que fomos premio podcast, non o podíamos creer. Pero, bueno, fixo tan ben, genial, nos deixou un legado e como un escalón moi alto que superar, pero a verdade é que moi ben. O ano pasado foi máis enfocado á primaria, este ano esa persoa marchou e temos outra profe definitiva que arrancou coa radio, está máis en función a podcast pequenos, non programas longos, non tiña ninguna experiencia en radio, bueno, como moitos de nós, e todo o cole pasa pola radio, vale? Desde os máis pequenos aos maiores. Lóxicamente, os maiores fan cousas máis elaboradas, vale? Como é un programa, pero os pequenos, estes viñan a contarnos como era un desayuno saludable. E nada, os fixeron genial, les encanta vir a ese espacio. Recuperamos, por certo, coa radio, coa radio recuperamos Radio Treboada. No ano 85, Solanas tiña Radio Treboada como nun recuncho, nunha baixada, vamos, como moi lúgubre todo, é moi así. Aí estaba a radio, por suposto, xa non funciona, están todos os equipos ali como as reliquias, pero recuperamos o nome e hai profes xubiladas que viñeron a contar a súa experiencia. Hai mestras que foron alumnas en esa Radio Treboada e que contaron a propia experiencia de como era a radio cando estaba eu no cole e como é agora. Entón, a verdad que foi moi emocionante o ano pasado ver a xente da vila que foi a Solanas como eu facía radio, vale? E que recuperábamos o nome e todo. Estivo moi bonito, moi ben. E nada, no curso pasado chega o Lía, orgullosísimos, encantadísimos, con moitos proxectos por diante, moitísimo traballo. Eu sempre, en broma e medio en serio, a ver se me facían caso, quería tirar ese tabique porque xa non cabíamos e chegou o momento, vale? Hubo que facer moitos desplazamentos de xente porque o cole é moi pequeno, non hai espacios, chegou o traslado e chegou todo, pero outro mundo totalmente por descubrir. E claro, chega unha obra, moitos proxectos, pero non podemos pechar a biblioteca. Eso non cabía na cabeza de ninguén. Vale? Co cual, como poidemos, coa axuda do alumnado e de todo o profesorado do Concello que nos axudou a mover libros, das familias que viñeron tamén carrexar,
cambiamos a biblioteca, vaciamos o salón de actos, quitamos todas as sillas que había e montamos a biblioteca no salón de actos. Vedes que ali ao fondo funcionaba a radio, hubo que hacer moito... Eu como PT me fun ao escenario da radio, era a clase de PT, porque non da radio, perdón, da salón de actos, o escenario era a clase de PT, logo a biblioteca, o fondo radio, e fixemos un cambalache de horarios para que todo o mundo pudera utilizar e non pechar, vale? Logo xa nos daba a pena abandonar, porque a verdade que funcionou ben, pensamos, boa, ahora a ver sin espacio, pero non, moi ben. E nada, incluso nos deixaron abrir unha porta exterior, que foi un gran acerto, cunha rampa accesible, esa porta nos está dando moita vida, supoño que ahora, cando os vou enseñar, cando inauguremos, será moito máis, vale? E nada, foi un ano duro, con obras nese pasillo, para todos, de ruidos, de todo, pero era por algo mega importante, embarcamos nel, e fixemos o traslado, nada, en febreiro, así, empezamos a subir libros, e aí tedes o novo espacio. Eso é unha tarde axudantes de sexto. Quen quere vir esta tarde a reetiquetar, pegar? Pois aí están profes, vedes, 1, 2, 3 profes, 4 profes, a de Laranxa tamén, os 2 profes chicos que temos no cole, non hai máis chicos, axudantes de sexto. Pois nada, están poñendo cores novos porque ao longo dos anos, vermello, vale calquer vermello, tiñamos vermello máis oscuro, vermello máis claro, pero é como non, vamos a unificar, un vermello para todo. Pois decidimos cambiarse, que nos trasladamos, poñela ben en orde, e aí está a nosa biblioteca. Inda non está inaugurada, a volta de vacacións saímos a inaugurar. Vos quixen enseñar Baleira porque espero que nada que nos sigades para ver como é o resultado final, porque faltan aí uns cantas cousas e xa. Ten todos os recunchos que botábamos de menos por espacio, vale? En cuanto a espacio maker, a súa peceira de radio, todo, e logo este ano tamén chegou nova mascota, non dábamos desterrado a Nico. Ai, bueno, non expliquei a miña presentación a entrada, solo son eu e Yolanda, Nicolás e o cole. Entón, as Solanas, Nicolás Gutiérrez Campo, a Nicolás non o trouxen, vale? Entón, tiñamos un pulpo Nico, daqueles primeiros proxectos Arce, onde Nico era do Río Mar, pois claro, un pulpo pois é como moi significativo da nosa zona, Madrid, Zamora eran de interior, León, e non dábamos desterrado a Nico hasta que esa xeración pasou toda e ao fin botamos o Nico Mar, o despedimos, tiña que ver outros mundos, xa estaba farto de estar en Solanas, porque non había maneira. Todo. E entón, nada, fixemos aí un amigo ilustrador, nos fixo esa mascota, pero non tiña nome. Fixemos un concurso, que é un deses últimos cartéis que tedes aí na carpeta, para decidir o nome, e ao final é Pinchi. Entón, nada, Pinchi xa nos vai acompañar en todas as nosas actividades. É como un caramuxiño, non? Un cangrexo de mar. Ben nos vamos pola zona e por todo como encaixan. E nada, encantadísimos. Xa estamos utilizando o espacio, vale? Xa se fai todo tipo de actividades. Onte estivo Pablo Otero, genial. A semana pasada estivo Pablo Otero por Bibliocreativa, a semana anterior estivo Charo Pita por Obradoiro de Radio. Todo facemos aí. Temos o que queríamos, que é espacio para facer de todo, versátil, se poden mover mesas, podemos mover os bancos, o que queiramos. Aí tedes todo para contactar con nós, vale? Co equipo, seguídenos en redes, o que queirades. Nada, me podedes preguntar o que queirades. Tamén vos quero decir que os acabo de amosar unha trayectoria desde o ano 2009 hasta 2023. Eu, cando empecé, estaba aí, como a vos, no mesmo sentido, como por onde vou tirar, que vou facer. Tiña claro o que quería en cuanto a temos que ir todos a unha, vale? Pero vamos, que os acabo de ensinar mogollón de cousas para que vexades como un mix de todo o que facemos, pero non para que xa hai que facer isto, non. É unha evolución ao longo de moitos anos, vale? E que imos mellorando según vamos probando. E, por suposto, de verdade recalco que estou aquí hoxe, o meu equipo é de 6 persoas, só veño eu en representación, pero eu son Solanas, non veño como Yolanda, e que é un traballo de toda a comunidade, desde equipo directivo sempre moi implicado, e de todos en xeral, e familias. Contade con elas, de verdade. Eu tampouco sabería que facer sin elas. Vale? E nada máis.
Que podes preguntar o que queirades, e non sei, sí. Sí, digo que si queredes preguntarme o que queirades, mentras saiba, e se non, eu consulto co equipo e os digo, vale? Porque, non sei, calquera cousa é eso, e que me escribades a ese Gmail que é o da biblioteca, que Yolanda, está moi guai o pasaporte de... me mandas, por suposto, sin ningún problema. Vale, cartelería, que sí, de verdad, que é traballo feito, é que a mí me parece como un tempo perdido, xa o gastei eu, e ti invirte noutra cousa. Vale, sin ningún problema, de verdad que sí. Vale, espero habervos como eu de quero facer, vale? Nada, a vos por invitarme, gracias a vos.